Nuns 15 días, a Xunta prevé rematar a reforma do primeiro treito da APO 546, máis coñecida como Estrada Vella de Marín. Como moito debía estar se o tempo permite, porque ahora falta prácticamente o asfaltado, 15 días, pero estamos en función do tempo, porque basicamente o que queda é o asfaltado, e con chuvia asfaltar é imposible. Esta intervención actúa nuns 500 metros da rúa Avelino Montero Ríos, en Estribela. Conta cun orzamento de preto d'1 millón de euros destinado a mellorar os servizos e a seguridade viaria desta estrada, que contará con 3 pasos de peóns elevados. Esta é unha obra moi demandada polos veciños, tamén polo Concello, por problemas de seguridade vial, por problemas de accesibilidade, que había tramos que non tiñan continuidade dos pasos peonís, e, polo tanto, agora se vai a executar na súa totalidade. Tamén na APO 546 e no termo municipal pontevedrés, a Xunta ten previsto actuar en 6,6 kilómetros entre Mollabao e Os Praceres. A intención é comezar a obra no segundo trimestre do 2024. Aí é senda exenta completamente, con estruturas de madeira en pasarelas. Cando se fixo a explicación, creo que víase bastante ben. Dende o Concello recordan ademais o acordo acadado esta mesma semana co presidente autonómico, polo cal estes treitos pasarán a ser de titularidade municipal tras as obras. O tema do calmado de tráfico é fundamental, a partir de aí, cando pase a ser propiedade municipal, nos encargaremos de levala ou de modificar algunha cousa que non nos poida gustar, pero en principio, desde logo, é un antes e un despois desta estrada respecto ao que había anteriormente. A actuación que está a piques de rematar é a primeira fase na APO 546, pero a Xunta actuará noutros 2 treitos máis xa no Concello de Marín. Aquí se aplicará a mesma filosofía: renovación dos servizos, novo alumeado, pasos de peóns elevados e velocidade limitada a 30 km/h.